que estades pois, no vosso traballo e tamén axudando no noso traballo do día a día. Esta mañá de luns presentamos este Salón de Prevención e Seguridade Laboral que por el se ven organizando dende hai xa 13 anos. Está connosco, como non podía ser de outra maneira, Alejandro, director xerente de Espourense, José Manuel Díaz, por parte da Confederación de Empresarios, e por parte do ISGA, como non, Ángel, gracias por estar nesta presentación.